Somos nós un grupo sobre todo heteroxéneo, non? Formado por xente de diferentes asociacións, diferentes partidos, diferentes vilas e incluso países, case. Somos nós un movimento social e cívico que pretende colocar a Galicia nun lugar central na acción das institucións, na acción das forzas políticas e na acción dos movimentos sociais. Non queremos ser outra vaca no millo, queremos ser outra cousa diferente, porque creemos que hai moita cidadanía galega, moitas galegas e galegos que demandan, que queren e que teñen dereito a presionar aos partidos actuantes, a presionar as institucións, para que? Pois para cumplir o que decimos no noso manifesto, para evitar o que nos preocupa, que Galiza desapareza como suxeto político, que Galiza desapareza como axente político na política galega. Galicia non existe realmente, non? Os últimos anos desapareceu case por completo. Estou aquí para comprobarlo. Agora é o momento en que a cidadanía galega debe tomar as rendas do seu asunto debido, pois, basicamente a que temos unha clase política tremendamente desgaleguizada. Non estamos en un momento de exquisiteces, de dicir, no, solamente o nacionalismo. Facemos falta todos absolutamente. Somos nós, é unha parte dese por sen pé, esa esperanza, esa decisión de facer é o que me trouxe aquí, fundamentalmente. Non me presentei, son Antía Paz, son xornalista, son de Vigo, e tampouco presentei pois algúns dos símbolos, como por exemplo esta fermosa bandeira, que seguramente moitos non saberedes, que ten máis de 80 anos, que é unha bandeira que se bordou a man durante a República, e que como símbolo a mí pareceme cando menos reseñable, chega dende Ribadeo, entonces temos así elementos e persoas dende todas partes. O vertebrador deste movimento, a persoa que leva meses percorrendo Galicia para contarlle a xente, para intentar unir a xente e explicarlle por que é necesario un movimento social que parta dende abaixo, é Anxo Quintana, o vertebrador, o cerebro na sombra de Somos Nós. Nós non estamos aquí para unir o nacionalismo. Nós estamos aquí para intentar unir os galegos e as galegas. Para intentar unir os galegos e as galegas que lles importa Galicia. E eu penso que son a maioría dos galegos e das galegas. A maioría dos galegos e das galegas lles importa Galicia. Independentemente da súa condición política, independentemente da quen teñan optado electoralmente nas diferentes ocasións. Pois a eses é os que queremos unir en Somos Nós. Teremos que traballar en Somos Nós, man con man, xente nacionalista, como eu, que o son e o vou a ser toda a vida. Pero teremos que traballar man con man tamén con xente que non se autodenomina nacionalista, pero que lle quere o país e que lle importa Galicia tanto como a nós. Os problemas sociais, económicos de Galicia non se van a resolver nunca porque en Madrid goberne A, B ou C. Resolveránse se os galegos e as galegas unímonos e gobernamos nós a nosa terra dende aquí. Esa é a única maneira de resolver os problemas de Galicia. Para eso nace Somos Nós. Nace para eso e para marcar unha liña, a única liña que queremos marcar entre a política vella e a política nova. A política vella é a que se fixo en Galicia toda a vida. Hai unha política nova e a política nova consiste en que dunha vez por todas e por primeira vez os galegos de moi diferente condición sexamos capaces de unirnos para que sexamos nós, os galegos e as galegas, os que gobernemos a nosa terra. Que a decisión sobre as cousas importantes de Galiza as tomemos os galegos e as galegas aquí e non o decidan por nós
4 burócratas desde Bruselas que non elexiu ninguén. E somos nós está aquí para eso. Nada máis e moitas gracias. Todos os que estéis cabreados, todos os que estéis jodidos, todos os que estéis con ganas de molestar, todos os que vemos resignades a que isto desapareza sin que ninguén diga unha palabra, bueno, pues nada, aquí estamos. Gracias. Facía falta algo, como somos nós, para que moitos nos sintamos, en certa medida, amparados para desenvolver as nosas inquietudes. Se non defendes algo na vida, morrerás por nada. E a mí parece unha frase bastante axeitada para rematar a xuntanza de hoxe.